falar a través do Albariño, a través da Mencía, da Peixadura, falar do Solsón, do Borello. O saber facer a través da tradición. 230 millóns de euros. No contexto español, as 5 denominacións de orixe promover a colaboración e cooperación entre as denominacións de orixe protegidas para o director xeral da Fundación Juana de Vega. Por miña parte nada máis, empezamos o de Galicia un día de satisfacción que pon punto a o director xeral da Fundación Juana de Vega. para acadar estes obxectivos. punto debe continuar no futuro para poñer en marcha un amplo realizado por un amplio equipo multidisciplinar económico. A ausencia do vicepresidente primeiro, que lle gustaría estar aquí presentando con vos pois esta estrategia que para nós é tan importante, convencidos de que viño significa dinamismo rural, estamos convencidos de que viño significa reactivación económica e estamos convencidos de que viño significa pois esa oportunidade de poñer fin á despoboación, a fixar poboación e, por suposto, ao envellecemento que tanto se fala. Un traballo conxunto, dixo José Manuel antes, a Fundación Juana de Vega, de todos os xentes da cadea de valor, consellos reguladores, e eu lle quero agradecer na persoa dos seus presidentes a implicación, a degueiros e viticultores, as 3 universidades galegas e a xente relevantes, tanto no territorio como tamén no sector turístico, acabámoslo de ver no vídeo. Eu quero poñer en valor a recente manifestación de interese desta Consellería do Medio Rural na que o 40% das terras solicitadas para a orientación agrícola foi viñedo. E quero agradecer o traballo e esforzo das 5 denominacións de orixe que cando se lle preguntou que sinalaran as mellores zonas de cada unha das comarcas para implantar polígonos de viticultura, pois nos remitiron peticións por 10.000 hectáreas. 10.000 hectáreas, se o poñemos en valor, é o doble da superficie que temos hoxe nas comarcas vitivinícolas. Tamén unha aclaración, non se trata de duplicar a superficie, se trata de que se vamos ir a plantar porque non lo demandan as denominacións de orixen, como así sucede, pois vamos a tratar de plantar nos mellores sitios, que unha das cuestións tamén que trae consigo a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia. Si temos moita terra abandonada e moita terra agraria de extraordinaria calidade, pois recuperemos os mellores sitios para facer esas plantacións. Por lo tanto, este mismo venres estará publicado no DOGA o préstamo Vendimia, iniciarase a posibilidade de presentar solicitudes e vamos a tratar de que estén aprobadas antes de que se inicie a vendimia para que as bodegas poidan ter a tranquilidade financiera de comprar a uva aos prezos que lle corresponde aos viticultores. Yeah.